Subida a olla, os presento ao alcalde, ao excelentísimo alcalde de Olla, ao presidente da federación, ao concejal de Deportes e Cultura de Olla e ao xefe de seguridade da nosa proba. A subida a olla vai ser a primeira subida do Campeonato Galego de Montaña e, bueno, estrenamos despois de 4 anos sin facer, 4 anos. E, bueno, somos un poquinho novatos en todo isto, entonces vamos a contar un poquinho como está todo. Nos paso a palabra ao xefe de seguridade, Eduardo, e vou decir un poquinho como está todo organizado. Esta presentación de aquí da Subida a Olla. E, bueno, como xefe de seguridade, estamos traballando e pondo todo o noso empeño para que trate de sair todo o mellor posible. Traballando con un equipo de xente en seguridade de casi 40 personas, tratando de que se non nos entorpece nin o tempo ni nada, que todo salga o mellor posible para esta prova, e a colaboración de toda a xente que nos apoia, e pondo os nosos principios que a veces é verdade non sale ben, e podendo fer continuidade esta prova para os anos siguientes. Por miña parte, porque nada máis, aquí no... A Consello de Deportes do Concello quero darnos a benvida a Olla. A xeografía de Olla, con tantos montes pegados á costa, nos permite disfrutar de moitos deportes, parapente, escalada, rafting, e fan que a subida de Olla se considere unha das máis espectaculares de toda a vida. O seu trazado, con 3 horquillas impresionantes, e as vistas ao océano se unen para cautivar tanto a pilotos como público. Este evento é moi importante para o noso concello, atrae multitude de visitantes e amantes do motor. Nos permite amosar o noso rico patrimonio cultural e gastronómico. O único mosteiro cisterciense ao borde do mar de toda Europa, unido aos petroglifos, a fauna salvaxe, que corre cedo polos montes e os produtos extremos do noso mar, como os percebes e o pulpo, conquistan cada vez máis os que se achegan a visitar. Quixera felicitar a organización, despois de que há tramos sin poder celebrar a subida. Este xa un equipo decidiu apostar de novo por ela, e o Concello brindalle todo o seu apoio, que animamos a que siga realizando anualmente. Quero tamén desexarlle sorte aos pilotos e pedir o bo comportamento do público para que se eviten incidentes. Termino invitándonos a que acudades a este evento e ao mesmo tempo aproveitedes a circunstancia para visitar outros lugares e sitios atractivos do noso concello, así como para degustar pratos típicos da nosa gastronomía. Benvidos. Para mí unha grande honra, unha vez máis, primeiro estar aquí con o meu querido amigo o señor alcalde, que unha vez máis aposta por o automobilismo e aposta por nós. Moitas gracias. Concello de Olla por apostar tamén, grazas ao meu querido amigo Fernando, grande piloto no seu tempo e agora aproveitado nas libres e nas leiras organizativas. Creo que a súa experiencia dos que o conocemos desde fai moitos anos honranos que se pasou aí do organizativo debido a que tuvo unha ampla trayectoria deportiva, ten un bagaxe automobilístico que creo que pode aportarnos moitísimas cousas, enriquecernos. Xa demostrou traballando con un ben querido amigo que tamén está aquí, con Vítor Pejaraville, organizando o Rally Serra da Groba, e creo que agora podemos culminar e podemos aproveitar e usar un poquinho deles e da súa experiencia da súa entrega ao noso querido deporte. É para mí unha grande honra que se recupere a subida máis bonita de Galicia, o paraxe máis emblemático. Creo que a masa social que temos de grandes aficionados a este deporte virá aquí a disfrutar ahora, como xa disfrutou noutros tempos. O éxito está asegurado, xa noutras edicións xa o tivemos con outros organizadores que a xente vai e ben, cansouse, que tamén quero facer aquí un agradecemento ao noso amigo Pablo por a súa entrega durante 4 anos e agora, como eu testigo, un equipo que non vai a merecer nada. Quero facer hoxe un pequeno fincapé en que aquí vamos a estrenar dúas cousas. Unha, por primeira vez, vamos a facer unha copa en montaña, que nunca houve unha copa en montaña, nin en España, nin en ninguna comunidade autónoma. Quero agradecerle a Leiro Desguaces
aposta firme, xa que é un representante de ETS e a Racing Sport pola montaña, creo que ven a apoiar a montaña nun eido, nunha época que estamos sufrindo as consecuencias da crise. Todas as probas e todas as copas benvidas, é un novo reto, o primeiro reto ETS de gasolina con diñeiro para os carrozados e diñeiro para os non carrozados. Creo que é un bo comezo e un presaxio de éxito tamén para ele. Non quero olvidarme de felicitar a noso querido amigo José Cubeiro por apostar por automobilismo coa súa entidade ACS Racing Team, que creou desde fai pouco e vai presentar o próximo día 3 un equipo moi ilusionante. Creo que vai a representar a Galicia e a súa escudería nos diferentes campeonatos de España, pero tamén, como bons galegos que son, quero agradecerlle que veñan a estrear os seus equipos con Óscar Pereira, o ciclista que todos que nos diu moitas tardes de gloria, sobre todo ganando unha prova emblemática como o Tour de Francia, e agora se dedica ao automobilismo debido a un equipo que aposta firmemente, José Cubeiro, un empresario de pro, dono de ACSM, accionista mayoritario, e que ahora aposta por o automobilismo. Creo que Alex País Óscar Pereiro van a debutar aquí. Tamén é un espaldarazo para a subida que veña un equipo tan forte, e quero agradecerle no meu nome de todos os que estamos aquí que haxan apostado a iniciar a súa daina nesta tempada, nesta bendita, nesta especial prova. Solo quero invitarvos a todos a que veñades a disfrutar dun gran evento. Ademais, agora viña para aquí, creo que vamos a ter un bo tempo, que vai cambiar o tempo, entón disfrutaremos da ruta gastronómica que nos dixo o señor concellal, disfrutaremos tamén destas magníficas vistas e, sobre todo, disfrutaremos dunha grandísima prova deportiva. Moitas gracias. Bons días a todos. En primeiro lugar, lógicamente, agradecervos a presencia neste Hotel Marco, neste caso de Condeza o Concello de Oia, agradecervos toda a comunicación e todos que están aquí presentes. É para mí unha honra ter o presidente da Federación Galega, e neste caso, tendo unha vez máis, pois vamos me parece 4 veces xuntos, ou máis, pero bueno, empezamos de novo, e empezamos, como ben se dixo antes, con un equipo ou con unha organización que neste caso o jefe de seguridade é do Concello de Oia, gran amigo meu, de Oscar neste caso, ou de todos os que conhecemos todos. E, bueno, pois é unha ilusión volver a facer a subida a Oia. Volver a facela, é claro, non tiño máis nada que darlle a gracias, pois, moi sinceramente, porque os tempos que están correndo e como supón a parte económica que leva a subida, pois, para a organización é un reto moi difícil acadalo. Nós, do Concello, como ben dixo Albino, pois, tratamos de axudar o máximo que podemos, así o fixemos para ilusión nisto. E, bueno, cómola, botamos a mano todo o que podemos, e só esperamos que sea unha vez máis un éxito para o Ayuntamiento de Oia. Dice concejal, se casi dixo todo, non? De que Oia ten unhas características que son favorables para moitas cousas. Eu sempre dixo que é agradable tantas miles de veces como sube baixo durante o ano e durante toda a minha vida, pois era unha carretera chea de curvas, etcétera, etcétera. Mira, descubrimos que é unha carretera especial para fazer este tipo de eventos, non? Entón, estamos aproveitando e sacando de todo o que podemos a esta carretera. Esta carretera de Diputación, obviamente, para os permisos que sabemos todos, do presidente, é encantado de que Molla se busque isto. Tal, e como dixo Dino tamén, é un enclave perfecto dentro do mar e do monte, con unha altitude de 470 metros, que temos aí, e, bueno, todo se divisa, pois, o cenobio de Oia, o cenobio que está sin reparar, sin restaurar, pero que está na saudade do Nero, que vamos a uns anos, e como dicen os granos, o Nero Plástico van a espacio. Esperemos que un día nos acompañen, esperemos que todos esteades aí presentes, que o público se acuda como outras veces, e, bueno, a organización se chama mellor, sei que van a facelo ben, estou seguro ademais, porque
a cantidad de solicitudes que o Ayuntamiento teño que darlle todo por escrito, bueno, pues, fan o que van a facilitar, todo seguro máis. E, bueno, pues, para nós é unha honra que se celebre este campeonato unha vez máis aquí en Belén. Non quero haber nada que dicir, que todo sea un éxito, o presidente estará ese día como mellor manda, e así mandamos cambios, verdad? Unha vez máis en olla, e que todos seamos capaces de pasar as 2 jornadas que nos quedan, pois, de gloria nos tempos difíciles que están pasando. E, bueno, pois, dentro dos tempos difíciles, pois, cada un dos días que seamos capaces de pasarlo ben e que nos olvidemos do que temos todos os días entre más. Na lista do visto, acordou unha hora porque, vamos a ver, quero darlle gracias estes petrolíferos. No Ayuntamiento de Oia pues, existen sobre 150 petrolíferos en 20 tantos cascos. Está todo un desarrollo que non se dá desarrollado económicamente. Estes petrolíferos somos coñecedores tanto nós como neste caso o Xavi que nos acompaña. Eu diseñador de institución que Xavi que podía fazer uns trofeos, e neste caso pues, aquí estamos pintado o que é a subida da valga. Polo que vexo que empezar a escala porque non é así exactamente. E, bueno, pues, quero tamén pues, darle gracias a Xavi e a todos que un xeito ou outro dicen o meu amigo Vasco, jefe de seguridade, que ten 40 personas, casi a maioría son tamén de olla, e, bueno, pues, toda a xente que colabora, pues, darlle e agradecerlle unha vez máis ese esforzo que van a facer este fin de semana. Muchísimas gracias a todos. Bueno, ahora, si alguien quiere hacer